Bueno, primero que todo, noraboa, semifinalista de Bailamos. Iria. Cando leín que era semifinalista, recordei de cando eu era pequena que o meu soño sempre era estar nun espectáculo, recrear coreografías de famosos e poder chegar a estar nun programa de bailar e ver que era semifinalista, a verdade é que por dentro chorei. Son unha persoa moi insegura que me costa creer en mí mesma de que bailo ben, entonces, pois, poder chegar ata aquí, superarme o das cámaras, que me poño moi nerviosa, pois eu penso que eso foi o máis difícil, pero tamén me fixo mellorar. Bueno, pues temos que empezar a preparar a coreografía da semifinal. Dícenme todos que estou moitísimo máis madura, eu creo que crecí moitísimo no programa. Que me contas da París de Noia? Das túas ídolas que estaban aí sentadas. A París de Noia quere fichar a un ou unha de vos. Cando Arturo dixo que estaban as bailarinas da París de Noia, eu estaba flipando, porque comezar no programa falando delas e que este no programa véndome bailar, eu estaba como, que pasa? Non mo creía. A semana pasada a mí encantábame a coreografía, hubo un falliño que me tropecei no final, pero eu penso que o mellor de todo foi o principio, eso espero.